O tempo acompañou e o sol fixo acto de presenza na xornada do domingo para celebrar unha das festividades con máis tradición na comarca do Barbanza. Entre as vilas máis madrugadoras estaba a localidade boirense de Cabo de Cruz, coa misa solemne celebrada na lonxa ás 11:30 da mañá. Unha vez rematada, a imaxe da Virxe do Carme embarcou no San Fernando. Seguida dunha ampla comitiva, surcou as augas da ría, onde tivo lugar o lanzamento dunha coroa de loureiro en lembranza dos falecidos no mar. Tamén en Noia, en a localidade de ribeirense da Guiño, saíron en procesión marítima pola mañá, mentres que noutras vilas, como Muros e a Pobra, realizaron as celebracións pola tarde. Unha das últimas procesións en sair, pasada xa as 8 da tarde, foi a de Rianxo. Nesta ocasión tivo lugar un encontro moi especial, posto que confluiu no medio da ría coas de Carril e Vilaxoán, nun emotivo encontro en homenaxe ás xentes do mar.